Ben, iniciamos o pleno extraordinario urxente do día 30 de decembro de 2025. Primeiro punto, a ratificación da urxencia da convocatoria. Saben, a convocatoria se fai no día de hoxe. Había unhos créditos extraordinarios que estaban suxeitos a alegacións. As alegacións duns remataron a pasada semana, o día 22, que recordar. E o seguinte crédito extraordinario vencía o pasado día 26, por dar un plazo prudencial. Podía facerse o 26 ou o 29, pero se decidiu facelo no día de hoxe, 30 de decembro. Ademais, como saben, isto hai que publicalo o acordo no boletín oficial da provincia e hoxe ás 12 da mañá remata o plazo para podelo presentar. E no que atinxe o plan de obras e servicios, pois hoxe tamén remata o propio plazo. Poderíamos habelo feito noutro pleno extraordinario, pero, bueno, tendo en conta que este se iba a celebrar, pois xa decidimos traelo ao propio pleno. Votos a favor da ratificación da urxencia? Unanimidade. Punto número 2, expediente de crédito extraordinario para investimentos, aprobación definitiva. Ten a palabra a voceira de Facenda. Gracias, señor alcalde. Buenos días. Como vostedes saben, no pleno de 30 de novembro de 2025 aprobouse inicialmente o expediente de crédito extraordinario que hoxe se trae a aprobación definitiva. Durante o período de exposición ao público presentáronse dúas alegacións contra o acordo de aprobación inicial, unha das cales foi retirada, polo que consta unha única alegación. Con base nos informes técnicos sobrantes no expediente, propoño ao pleno da corporación rexeitar a alegación presentada, xa que a elaboración e aprobación da modificación do orzamento axustouse aos trámites, non omite o crédito necesario para o cumprimento de obrigas exixibles á entidade local, en virtude de precepto legal ou de calquera outro título lexítimo, como consta nos informes sobrantes no expediente, e aprobar definitivamente a concesión do crédito extraordinario por medio do cal se modifica o orzamento para o exercicio 2025. Esperamos contar co seu apoio. Moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Sí. Señor Souciño. Ben, grazas, alcalde. Traer un modificativo de crédito, vamos falar de que estamos falando aquí, para aclaralo, porque é posible que tanto tema burocrático, pois ao mellor non se poida entender. Bon? Estamos modificando o orzamento de 2025, que a súa vez é prorrogado de 2024, que a súa vez é prorrogado de 2023. Vale. Isto é unha anomalía brutal. Aprobouse inicialmente, hai un mes, e hai unha persoa que presenta alegacións. E hai que decir que esta persoa ten moita razón. Este modificativo de crédito é un artificio. Hai que ser honestos. Esta persoa ten moita razón. Agora ben, hai que contextualizar por que se fai este artificio. Este artificio está facendo uso dos aforros de Culleredo, que están confinados, están enclaustrados nos bancos, por unhas restriccións absurdas que impoñen as regras de gasto e todas estas cousas, as normas fiscais que impón o liberalismo europeo e que transpuseron as leis Montoro, e que ben é certo que o goberno máis progresista da historia foi incapaz de abolir e que abraza con rubor, e que, por tanto, forman o contexto de que, tendo moitísimos cartos no banco, aforrados, ben é certo tamén, produto de unha ineficacia na execución dos orzamentos ano a ano, que van dando lugar a un superávit que despois se presenta como un éxito por parte do goberno municipal, cando é un absoluto fracaso, pois nese contexto preséntase a situación de utilizamos esta fórmula para dotar o orzamento, seguramente, pois, para que se use para o próximo ano, con 8 millóns de euros destinados a investimentos que se concretan un a un en cuestións, chamabanlle, outro día pedimos que lle cambiaran o nome ao punto de orden do día, porque
era investimentos para instalacións deportivas. Dicíamos, non só son instalacións deportivas, eran inicialmente, porque o goberno municipal, o grupo de goberno, parece que só se acordaba das instalacións deportivas como se fora o único que necesita Culleredo, pero que se suplementou con 3 millóns de euros máis de cuestións que lembrou o BNG e que inclúen, pois, 800.000 euros para a coberta do conservatorio, 200.000 euros para o área da Fonte da Balsa, que seguimos impulsando desde o BNG con todas as trabas que lle pon o grupo de goberno, 50.000 euros para que se faga un proxecto para Garrocha, 87.000 euros para saneamento en Celas, outros tantos en Castelo, outros tantos en Sueiro, outros tantos en Sésamo, mellores de accesibilidade en varios puntos, Bregua, Celas, 150.000 euros para o Parque das Brañas, ese que quedou abandonado desde que se estragou cando caiu aquela cuberta, que non só provocou que quedáramos sin cuberta, que costou uns cartos, senón que, ademais, estragou o parque completamente e, a día de hoxe, ali solamente hai un pavimento de corcho que recorda que en algún momento houve un parque, pero agora non o hai. Para a vergonza do goberno municipal, pero que temos que asumir entre todos, porque é outro fracaso de que aquelo non teña un parque. É inexplicable. O asfaltado da Rúa Pomares, a Rúa Miguesas, reparación da ponte do tren sobre a ponte do tren no Burgo, que tamén tuvo que lembrar o BNG, que aquelo, calquera día temos que lamentar un accidente. Bueno, agora hai cartos para facer unha reparación en profundidade, 150.000 euros, ou reparacións menores e fochancas e viais e baldosas e beiras rúas, tan necesarios, porque anos en todos, absolutamente en todas as parroquias, temos un estado lamentable dos pavimentos. Hai un bache en Anso Senra que calquera día temos que sacarnos dali, sacar a gente ali dentro, ou en Celas, ou na rúa, agora non me sabe o nome, a que vai cara ao Portádego, non? En donde outro día contei hasta 12 fochancas, non? Ou accións de mantemento nos colexios, 300.000 euros que tan necesitados están, porque están recurrentemente todas as AMPAs a final de curso recordando a concelleira de Educación que lle traen a mesma lista que o ano anterior, e que o ano anterior, e que o ano anterior dos defectos que teñen os colexios. Agora teñen cartos para facer un contrato que teña previsto xa desde mañán mismo que o curso remata o 24 de xuño e, por tanto, ese día teñen que estar os obreiros entrando mentras os rapaces salen pola outra porta. Entonces, desde logo, o BNG puxo moito da súa parte para que houbera sentido común en este modificativo de crédito. E agora a cuestión é, se se aproba definitivamente hoxe esta cuestión, como van vostedes a executar, vostedes son o grupo de goberno, teñen as responsabilidades de executar o orzamento e desenvolver todos os proxectos que van incluídos aí. Nas instalacións deportivas meten vostedes aquilo da reforma do pabellón de balonmán, do pabellón de Tarrío, que utiliza o club de balonmán preferentemente, pero non só, non? Tamén o club de patinaje, etc. Bueno, vostedes enseñaronlles unhas fotos na reunión e tal. Vostedes ainda merecen algo de confianza entre o público, entre o BNG moi pouca. Nós dudamos de que vostedes teñan un proxecto completado con todo aquel lado para poder licitalo a partir do día 2. Sería ben que deran unha mostra de que nos equivocamos. De que nos presentaran o proxecto e dixeran aquí está validado con todo o desenvolvemento necesario para o día 2 telo no portal de contratación sometido á licitación. Digo día 2 porque o día 2 é o próximo día laborable que hai despois de hoxe. O día 2 de xaneiro de 2016. 16, dicen. Descúlpenme, vale. Seguramente era unha ansia por rejuvenecer. Pero a cuestión agora é como se vai executar, decía. Desenvolver os proxectos, licitalos, adjudicalos, formalizalos e construílos. 30 proxectos en total en investimentos nos próximos 17 meses que quedan
hasta maio de 2027, no que volve a haber eleccións. Este crédito desaparecerá. Cando vostedes foron incapaces de facer nos últimos 43 meses, xa non vayamos ao mandato anterior, 4 anos de maioría absoluta, pero vámonos teñir estes 43 meses de goberno do señor Riobó deste mandato, no que foron, creo que son menos de unha dúcia os proxectos que se someteron a licitación e que se poden ver hoxe no portal de contratación. Menos de unha dúcia. Agora teñen vostedes 30. Entonces, como podemos esperar que vostedes poñan en marcha todos eses proxectos cando teñen parado unha pequena obra na Vinseira? Cando non empezou a pequena obra de mellora da Ermida de Ternante, male a estar adxudicado o contrato. Iso é inexplicable. Ustedes deberían darlle unha explicación aos veciños da Ermida de Ternante sobre esa cuestión. Cando son incapaces de ter un alumeado do Nadal, algo que é tan imprevisible como o alumeado do Nadal, na data que vostedes mesmos poñen nos pregos, que é a terceira semana de novembro, poderíamos seguir así, citando incapacidades do seu goberno. Vostedes son incapaces, e por incapaces deveñen en inútiles, porque son inútiles ter un orzamento de investimento que nunca houbo e que agora xa non cabe máis excusas para desenvolvelo. Por tanto, nós queremos darlle a toda a veciñanza, desde o BNG, un consello a todas as asociacións deportivas, as AMPAs, as asociacións de veciños, a toda a veciñanza organizada ou non. Miren, o próximo día laborable é o día 2 de xaneiro. Eu, de ser vostedes, non agardaría o día 3 para plantarme no despacho do señor Riobó e xa lles adianto que non o van a topar, porque non ven nunca a traballar. Pero a continuación vayan ao despacho do tenente de alcalde e da tenente de alcalde. Bueno, en realidad non sei se ten despacho. Pois a continuación vayan ao despacho da señora Marta Iglesias, concelleira de contratación, que ten moito que ver en que isto vaya adiante. E se non atopan tampouco, ou ainda que atopen, vayan tamén ao despacho do señor Liñares, o encargado de obras. E onde atopen alguén, se é que o atopan, díganlles alí, cando empezan a tramitar o investimento previsto para o noso rueiro, o do noso clube deportivo, o do conservatorio, o do Parque das Brañas, o do saneamento da nosa parroquia, e que non lles digan agora que o problema é que non hai cartos. Ese é o noso consello, o que lle damos. Millor o día 2 que o día 3. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Chouciño. Ten a palabra Dani Zascun. Gracias. Bueno, hoy llegamos a esta aprobación definitiva de este modificativo con una certeza clara. Este crédito extraordinario no es extraordinario por urgente, sino porque aparece después de años de abandono y de falta de mantenimiento. Y todo esto conecta directamente con lo que estamos debatiendo, un crédito extraordinario que llega mal desde el inicio, con urgencia artificial y que aparece como parche tras años sin planificación ni mantenimiento. Porque este crédito no surge de una estrategia de mejora, señor alcalde, surge de años sin mantenimiento, de pabellones con goteras, de instalaciones deterioradas, de riesgos para los usuarios y de promesas incumplidas. El informe es demoledor, filtraciones, corrosión, deterioros estructurales, equipamientos fuera de homologación y riesgos físicos directos. Nada de esto es sobrevenido, nada de esto es urgente por casualidad. Todo esto es consecuencia directa de no haber hecho su trabajo cuando tocaba. Y ahora, sin presupuestos en el 24, sin presupuestos en el 25, sin proyectos definidos para cada actuación y sin un calendario también claro de ejecución, aprobamos este expediente millonario para intentar arreglar de golpe lo que no se quiso mantener durante años. Es decir, este crédito extraordinario se utiliza como sustituto de un presupuesto del 2026 que no existe. Un club de fútbol presentó una alegación para que se incluyera una inversión igual de necesaria y urgente que las incluidas en este crédito extraordinario. Días después, esa alegación se retira para pedir que se incluya en los presupuestos del 2026. Y la pregunta es sencilla, señor alcalde. ¿Cuándo piensa presentar esos presupuestos que debería haber presentado hace ya más de 2 meses y de los que no sabemos absolutamente nada? Si no tenemos presupuestos, ¿cómo piensa usted cumplir con ese club? Porque prometer es fácil, presupuestar y ejecutar es lo complicado.
Este expediente reconoce también, de forma implícita, que no ha existido un contrato de mantenimiento integral de viales y aceras, pese a anunciar reiteradamente usted una inversión de 500.000 euros para estos temas. Una pena que hoy se desestime esta inversión cuando el estado de los viales que tenemos y de las aceras pues es el que es. El informe de intervención lo deja claro. Había remanente suficiente, pero no capacidad de ejecución. Y la pregunta sigue siendo la misma. ¿Qué ha cambiado para que ahora sí puedan gestionar estos millones de euros de golpe? ¿Qué se ha reforzado? ¿Qué se ha planificado? ¿Qué garantías reales tienen los clubes de que esta vez sí se va a ejecutar? Porque los titulares no arreglan pabellones y los anuncios no homologan instalaciones. Y quiero volver a ser clara con los clubes que nos escuchan. Aprobar este crédito no garantiza que las obras se ejecuten automáticamente. Estas inversiones ya tuvieron presupuestos en su día y no hubo capacidad para ejecutarlo. Así que si dentro de un año vuelve a pasar lo mismo y el dinero no se gasta o las actuaciones no se hacen, la responsabilidad será, una vez más, exclusiva suya y de su Gobierno. Porque, señor alcalde, si gobernar fuese anunciar Culleredo, estaría impecable. Pero gobernar es planificar, mantener y cumplir. E iso, hoy por hoy, sigue siendo su gran asignatura pendiente. Ben, pois moitas gracias polas súas achegas. Estarei moi en conta a hora de, si se aproba definitivamente este crédito extraordinario, poder executar todo o que vostedes me indican. E, nada, moitas gracias polas súas aportacións. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación do crédito extraordinario. Unanimidade. Punto número 2, expediente POS Plus 2025 para a Planificación de Cooperación, Obras e Servicios de competencia municipal para o único de concellos, POS adicional 2025. Neste punto había dúas opcións, unha de ir a gasto corrente e investimento e amortizar débeda para os concellos, os 73 concellos que teñen débeda coa Diputación Provincial, e a segunda opción pois era o facer un investimento. Tal e como xa se relatou no punto anterior que acabamos de debatir, no inicial, pois a Plaza Europa estaba entre as obras que queríamos incluir neste plan de obras e servicios da Diputación Provincial. E a remodelación integral de todo a zona deportiva, máis o mantemento de todo o que é o entorno da Plaza Europa. Hubo que remodelar e refacer o proxecto inicial e, bueno, pois unha vez entregado traemos a este pleno. O investimento é de 465.000 euros, 465.903,66 céntimos de euro. E, bueno, pois, como digo, é o proxecto que traemos para ese POS adicional. O importe restante, pois, podería ser enviado a ir amortizando a débeda que, como digo, pois, teñen 73 concellos e que progresivamente, pois, vamos tratando de amortizar. Alguna intervención? Sí. Tais, alternativa dos veciños, adiante. Moitas gracias, señor alcalde. Neste caso, seremos breve e vamos de alguma maneira traer a colación o que xa dixemos en anteriores ocasións con motivo das propostas relativas a investimentos en obras no Concello. Tráesenos aquí, efectivamente, a proposta do POS adicional relativa a condicionar a polideportiva descuberta e pavimentación da Praza Europa. Nos tuvemos a oportunidade nestes días de poder cotexar con veciños do Burgos se esta proposta era necesaria e se a valoraban como algo positivo e efectivamente así podemos constatar. Por tanto, como dixemos en anteriores ocasións, todas as obras que sexan boas para os veciños serán boas para nós e así o apoiaremos. Se ben, votamos en falta nesta ocasión algo que xa trouxemos anteriormente e que non sucedera así na anterior proposta, cousa que celebrábamos e que considerábamos que había sido un avance relativo a falar cos grupos da oposición cando houbera unha proposta que deliberar e poñer sobre a mesa para despois votar sobre o pleno, e é que houbera algunha reunión previa para decidir se era esta obra ou outras que tuveran igualmente importancia, porque evidentemente a importancia desta non a discutimos, pero sí podemos se cadra discutir a urxencia. E como non tuvemos a oportunidade de discernimento ni de poder votar, evidentemente, pois queremoslo poñer sobre a mesa porque sí nos gustaría volver a, parece, esa boa praxis que se había establecido na anterior convocatoria, na que si pudéramos ter voz e voto os grupos da oposición en maior ou menor medida, pero polo menos tuveramos esa xuntanza de poder discernir e compartir entre todos. Por tanto, volvemos a reiterar isto.
poñemos sobre a mesa que nesta ocasión non se fixo, aínda así, consideramos que esta obra é importante. Falaban nos veciños do Burgo que hai zonas da polideportiva que son perigosas a día de hoxe para os nenos, que están nun estado de deterioro preocupante e que, por tanto, non vai haber impedimento pola nosa parte en que isto prospere. Pero agardamos que, por favor, sea a última vez que isto volva a suceder. Polo menos pola nosa parte creemos que nada hai que decir ca capacidade de diálogo que teñen con a alternativa dos veciños e seguimos votando en falta que efectivamente ese diálogo se faga. Así que nada máis. Moitas gracias e adiantamos que o noso voto será a favor. Moitas gracias. Señor Souciño. Ben, grazas. Grazas, alcalde. Sorprende, ou máis ben non sorprende, a forma de facer deste goberno. Non hai nunca mantemento de nada. Xa non queda ninguén que non o vexa. É un dos grandes exemplos, é a pista polideportiva da Praza Europa, que veñen agora dicindo que podemos arreglar integralmente con este proxecto e con este financiamento da Diputación. A pista polideportiva da Praza Europa ten grande risco de accidentes para a rapazada que xoga ali. Levámoslo dicindo desde o BNG, levámoslo dicindo tamén desde a Asociación de Veciños do noso Burgo, leva toda a xente que transita por ali dicindo que aquelo clama ao ceo e reclamando que se lle dé unha solución. Que se repare a malla metálica que rodea a pista, que calquera día vai haber un accidente, se non nos houbo xa. Nunca houbo o máis mínimo mantemento daquela pista. E agora, de repente, zas, un proxecto non para facer mantemento, que va, tiramos todo e facémolo de novo. E así é como dilapidamos ou como dilapidan vostedes os cartos públicos. Deixan que podreza e despois venden como éxito o que é un absoluto fracaso. Que hai que gastar un mundo de cartos cando non deberían terse que gastar de ter habido un mantenimento como é debido. Así é imposible facer unha formación de capital que incremente o patrimonio de Culleredo. Estamos sempre reparando ou sempre facendo proxectos sobre os mesmos sitios. Estamos sempre facendo novedades e grandes investimentos nas mesmas prazas, nos mesmos sitios. Cando temos grandes débedas pendentes, Culleredo leva un atraso enorme nas materias nas que falábamoslo no punto anterior, non? Saneamento, accesibilidade, mantemento de colexios. Levamos un gran atraso en Culleredo en poñer ao día, non ao día, ao século XXI, as infraestructuras básicas. Pero claro, como hai que actuar sobre aquelas cousas máis visibles, como hai aquelas que non se manteñen, entonces así non hai maneira. Ninguén colle e deixa o seu coche estragarse hasta que ten que cambiálo por un novo. Non, normalmente a xente fai un mantemento, fai uns arreglos, etc. E vai tirando del para alargarlle a súa vida útil, verdad? Pois en Culleredo non. En Culleredo cámbiase de coche e xa está. Son medio millón, ou casi medio millón de euros para acondicionar unha pista e pintar uns vieiros. A nós, desde logo, sonas un pouco inflado, desde logo. Pero o de inflar parece que é unha práctica rutineira neste goberno. Despois, cando se licita, hai esas ofertas a baixa inexplicable, sempre lle toca aos mesmos as obras, e despois vemos cousas como a que o BNG anunciaba o mes pasado do non fresado do pavimento do Monte Alfeirán, daquela obra que se está facendo ali, ou que non se poñen os materiais que estaban no proxecto, ou tantas cousas que temos denunciado reiteradamente desde o BNG. Do da participación xa, mellor non falar. Este é un tema que non se lle pode pedir a un goberno que non quere dela. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Souciño. Izaskun. Pues un poco lo mismo. Otra propuesta que sale mal desde el inicio, mal en las formas, mal en los tiempos y mal en el fondo. En las formas, como han dicho mis compañeros de Alternativa y del Bloque, ni hubo llamada, ni hubo reunión, ni hubo intento de acuerdo, nada. Nos traen una propuesta cerrada porque no creen en el diálogo, creen únicamente en el mero trámite y nos convocan a un pleno extraordinario y urgente como si el resto de la corporación solo estuviésemos aquí para levantar la mano. Y no, señor alcalde, así no se gobierna un concello. Desde octubre sabían que esta convocatoria del POS adicional 4-2025 estaba abierta del 3 de noviembre al 30 de diciembre. Desde el 8 de octubre lo sabían y aún así llegamos hoy, el último día, con prisas, sin margen para analizar, sin margen para debatir. Esto no es un pleno urgente,
es la consecuencia de dejarlo todo, como siempre, para el final. Y cuando todo es urgente, en realidad nada está bien planificado. En cuanto al fondo, nos proponen financiar una obra que ya había tenido financiación en el POS del 2021 y esa obra no se había ejecutado. Y aquí los vecinos de Culleredo merecen respuestas claras, no técnicas. ¿Qué pasó con aquel dinero? ¿Se perdió la subvención? ¿Qué explicación se dio a la Diputación? ¿Qué va a cambiar ahora para que una obra que antes no se hizo sí se haga esta vez? Porque si una obra no se hizo cuando tenía financiación, el problema no es el dinero, es la gestión, otra vez. He pedido toda esta información por registro, pero no se me ha dado antes del Pleno. Hoy por la mañana, hace 15 minutos, se nos ha entregado las comunicaciones con Tarrío y de la cubierta de Las Brañas, pero esta, la de la Plaza Europa, no se ha incluido. Las prisas de última hora, otra vez. Así que hoy nos traen un proyecto rescatado del cajón, sin autocrítica y sin asumir ninguna responsabilidad. Aquí no vemos, nuevamente, ninguna estrategia de inversión para Culleredo. No se explica por qué este proyecto y otros no. No hay un plan global, hay decisiones siempre improvisadas. Falta liderazgo político y sobra improvisación administrativa. Así que, como conclusión, Culleredo no necesita más plenos de última hora, no necesita improvisación y no necesita repetir errores. Necesita planificación, necesita diálogo y necesita un gobierno que llegue a tiempo. Por eso quiero ser también clara en nuestra posición. No vamos a votar en contra de una inversión que viene a Culleredo, porque nunca lo hemos hecho ni lo haremos, y porque es muy necesaria, porque los vecinos lo reclaman a diario, y igual que esta, otras. Y como Culleredo merece inversiones, merece aún más también un gobierno que no llegue siempre tarde y que no tropiece dos veces con la misma piedra. Moitas gracias polas súas aportacións. Procedemos á votación. Votos a favor do punto número 3, POS Plus 2025 Plan Provincial. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois moitas gracias. Nos vemos ás 8 novamente da tarde. Gracias.